despois evidentemente se abrirá un turno por si alguén quere falar, pues tamén haberá turno para que cada quen poda decir o que estime oportuno, non? Eu vou a ser breve, que tampouco procede, además, fai moito calor, pero en calquera caso sí quero decir, parte de saludar a todos e a todas, que hoxe é un deses días que custa poñer en palabras, porque despedirse, aínda que sexa con satisfacción, polo camiño andado nunca é doado. Despois de 26 anos como alcalde de O Barco de Valdeorras, tócame dar un paso ao lado. E douno coa tranquilidade de quen sabe que dedicou o mellor de sí a esta vila e a súa xente. A vida son etapas e creo que cumprín sobradamente cunha delas e toca comezar outra. Non me quero poñer solemne, pero sí quero decir que para mí, dende o primeiro día ser alcalde de O Barco, foi o honor máis grande da miña vida. Eu non quería nin quise nunca ningún outro cargo político máis que este. Foron moitos anos de traballo duro, de ilusión, de proxectos compartidos, de dificultades e tamén de moitas alegrías. Tive a sorte de contar sempre con grandes equipos e tamén de contar cuns veciños que confiaron en mí, que me escoitaron e que tamén me falaron alto e claro cando fixo falta. A vosa confianza foi sempre o motor que me impulsou cada día, incluso nos momentos máis complicados. Tamén quero agradecerlle de corazón aos traballadores e traballadoras do Concello que fan que as cousas funcionen, que leven adiante os servizos, que atendan aos veciños con respecto e profesionalidade. Estes profesionais responsables e dedicados son parte fundamental desta casa e do progreso logrado ao longo de todos estes anos. E como non, grazas outra vez aos compañeiros e compañeiras de corporación. E cando falo da corporación, falo da corporación, grupo de goberno e oposición, porque todos ao longo destes anos colaboramos na mellora dos servizos e na mellora das cuestións que acadamos nesta vida, non? Porque gobernar tamén é escoitar, negociar e buscar puntos de encontro. E con todos vos aprendín algo ao longo destes anos. Pero permitídeme que faga un pequeno aparte para os compañeros de grupo de goberno, os que están hoxe e os que estiveron, algúns deles que están aquí. Teño que falar, evidentemente, Miguel, que leva de concelleiro tanto tempo como eu, por tanto, teño que entender que teña un cariño especial e que queira facer un detalle, este detalle con el Contino, que empezou máis tarde, evidentemente, de concelleiro, pero que xa nas primeiras eleccións, acórdome perfectamente, operaran do ligamento cruzado e iba con muletas na campaña electoral e chamaban tamén ben o coxo, decía xente, ¿no? Cando chegábamos por aí pola casa, pola rúa, ¿no? Luís Arias, que está aquí, o concelleiro eterno deste concello, que é unha pedra angular no meu traballo, o José María, que foi o primeiro tamén na primeira legislatura, e dende logo todos os compañeiros que están aquí, como Marga, Diana, Orlando, disculpade, Alicia, Alba, Suso, e por suposto todos vos, non? Eu teño que facer aquí, iso non está escrito, pero sí que quero facer unha cuestión. Eu sempre presumo de que neste Concello todos os grandes temas saíron por unanimidade. Por unanimidade se adxudicouse aquí, tomouse o acordo de suprimir o contrato que tiñamos da auga e pasar ao consorcio. Por unanimidade se adxudicou o liso, fai non sei cantos anos, estamos ahora no proceso de sacar a concurso outra vez, espero que sexa por unanimidade. E por unanimidade se aprobaron moitísimas cousas. E por qué? Porque sempre fomos que nos grandes temas había debate nas comisións para que todos aportaran aquilo que consideraban que era necesario para mellorar os servicios. Pero, evidentemente, agora que me vou, que esta forma de ver a política que tivemos ao longo de todos estes anos neste Concello continúe. E continúa polo ben do noso pobo, que creo que é o máis importante, non? Desde logo, con isto que intervine xa me perdí un pouco, pero bueno, non pasa nada. Eu quero facer agora
Despois desto, decir que si puden dedicarme estes 26 anos durante as 24 horas ao día a esta responsabilidade, son sen horarios, sen fins de semana, sen festivos, desde logo foi gracias ao apoio dunha parte fundamental da miña vida, en concreto a miña familia. A miña muller, as miñas fillas, os meus netos, a miña irmá, todos os meus, en unha palabra, por concentrarlos a todos, pero aquí quero facer unha pequena puntualización e quero citar expresamente as miñas cuñadas, porque cando fixen a rolda de prensa solo falei dos meus cuñados e pareceulles mal que me chamaron a atención. Entón, como estos sairán nos medios, alles mandaré o audio para que vexan que acordeime delas, non? Estes, a miña familia, foron os que soportaron a miña ausencia en moitos momentos, as preocupacións que levaba para casa e o teléfono que non deixaba de soar. Foron eles foron comprensivos, generosos e máis pacientes do que ninguén pode imaginar. Así que dende aquí o meu agradecemento máis profundo e máis persoal. Sen vos nada disto tería sido posible, que precisamente a todos vos é aos que quero dedicar o resto da miña vida. Creo que sinceramente que nestes 26 años o barco ten vivido unha gran transformación en moitos aspectos. No que ten que ver coas infraestructuras, fixéronse obras moi importantes, tanto no casco urbano do barco como nos núcleos rurales. Vou a citar alguna nada máis porque non quero alongarme. A eliminación do paso a nivel, que foi unha das primeiras obras e unha das máis importantes, a creación dos pasos soterrados da vía, construción do pasarela peatonil entre o casco vello e Viloira, a mellora integral do casco vello, a humanización do paseo do Malecón, en fin, a reforma integral de rúas, abastecemento e saneamento integral do río Sil, a rehabilitación da Torre do Castro que continúa nestes momentos, en fin, nos núcleos rurais donde hemos actuado tamén. En materia deportiva, se fixeron grandes instalacións, como por exemplo a piscina climatizada ou o campo de fútbol de Viloira. Non cito máis, en cultura, fixemos a Biblioteca Municipal, o edificio da Biblioteca Municipal, en fin, e en estes momentos está recibida ya a sede da nova sede da Policía Local, que estamos pendentes de que pase o verán e apareza algún electricista que nos faga unha pequena obra que hai que facer para poñer a fibra para as cámaras de vixiancia e demais, e polo tanto estamos aí parados porque senón xa estaría ocupada, xa se tería feito o traslado, non? E deixando a un lado as obras de infraestructuras, o barco converteuse nestes anos nunha poboación que ofrece aos veciños servizos moi por enriba de municipios do mesmo tamaño. Temos unha actividade cultural de gran calidade ao longo de todo o ano, unas festas patronais gastronómicas relevantes, unha oficina de turismo que funciona todo o ano, unha actividade deportiva de alto nivel e uns servicios sociais e de todo tipo que funcionan a pleno rendimento. En definitiva, temos crecido moito no que ten que ver cos servicios que se ofrecen dende o Concello. E resumo, voume orgulloso do traballo realizado. Por suposto, creo que quedan moitísimas cousas por facer, porque as necesidades cambian e hai que buscar sempre unha mellora sobre o que xa temos. Cada vez que resolves un problema, automáticamente xeneras o seguinte. E iso é lei de vida, e iso é importante para os veciños, para o aumento da calidade de vida. Por iso é preciso continuar traballando arreo para que o barco siga progresando como merece a súa veciñanza. E iso será traballo de todos vos. A partir de agora quedo a disposición para o que precisen do resto dos concelleiros e concelleiras e, por suposto, de toda a veciñanza. Deixo o meu cargo, pero sigo a ser veciño do barco e sigo desexando o mellor para unha localidade onde pasei a meirande parte da miña vida. Lembrovos a todos que o barco é o que nos une e que todo o que se fixo aquí nestes anos fíxose entre todos, dende a mellora das infraestructuras, a evolución dos servizos sociais, dende a cultura ao apoio ás asociacións, ao deporte, á infancia e aos maiores. Todo isto non foi traballo
dunha súa persoa. Foi o traballo dun grupo de concelleiros dedicados a un pobo que cree na súa vila. Así que hoxe simplemente quero darvos a todos e aos veciños as grazas. Grazas por deixarme formar parte da historia do barco. Grazas por me acompañar no camiño. Grazas polos acertos, polos erros compartidos, polos consellos, polas críticas constructivas e polas palabras de alento cando fixeron falta. Marcho da alcaldía, pero non marcho do barco. Estarei aquí, como sempre, como veciño, como un máis, con orgullo de feito e vivido e coa esperanza posta no futuro. Ata sempre. Moitas gracias.